Bo día a todos. Vamos a dar comento á actividade que está programada para hoxe, unha actividade que ten un formato presencial, que estades hoxe aquí con nós cumplindo, por suposto, todas as indicacións sanitarias, pero que ten unha importancia, dende logo, moito máis trascendental na parte virtual. O obxectivo da xornada de hoxe é que ao remate poidamos continuar con todos os produtos digitais que se enmarcan dentro das actividades de promoción dun plan de dinamización que é o que acompaña a declaración de área Resurbe e que busca, pois, como seguro xa sabedes, por un lado, conseguir rehabilitar o patrimonio tan importante que temos fundamentalmente no casco histórico, pero non só. Realmente o plan marca os obxectivos máis ambiciosos en todo o territorio, tamén no noso rural, e paralelamente a iso, a importancia que conleva o asentamento de población. A declaración de área Resurbe, que xa fai máis de un ano que acadou o Concello de Mondoñedo, e posteriormente a aprobación do seu plan de dinamización, ten unha serie de actividades, o documento público, que, como dicía, marcase eses importantes obxectivos. Mondoñedo xa leva moitos anos dentro da área de rehabilitación integral, desde finais do 90, con axudas á rehabilitación, pero ao amparo desta nova lei de rehabilitación do ano 19, o que intentamos é dar un paso máis e pasar dunha vivenda que estaba nun deficiente estado de conservación a unha vivenda habitada, pero rehabilitada, pero o último obxectivo será que sexa unha vivenda habitada. Os 365 días do ano, que sería o ideal, ou senón, polo menos, algunhas épocas ao longo do ano para traballar, para descansar, ou, aproveitando un pouco as circunstancias que nos marcaron tamén as prioridades despois desta enorme crise sanitaria da que aínda non salimos. Creo que a única forma de que isto poida salir ben é unindo actividades e iniciativas públicas co compromiso e co traballo das iniciativas privadas. Pareceme moi importante a presencia e a implicación de todas as iniciativas privadas que están asentadas no noso Concello. Estoume a referir fundamentalmente ás actividades inmobiliarias que hoxe nos acompañades aquí e, por suposto, esa proxección máis internacional que nos ven da implicación de Galicia Country Homes, que, de feito, xa a finales do ano pasado presentouse unha manifestación de interés ao Ministerio que levaba este nombre, Mondoñedo Renace. Están ainda sin resolver, non sabemos se vai a ter fondos ou non, pero que busca identificar, localizar e despois intentar convencer a eses potenciales clientes, non só en Galicia, non só en España, sino en distintas partes do mundo, que poidan fixarse nun territorio con tanto patrimonio, con tanto encanto, seguindo apostando pola conservación e incluso ampliación de servicios, intentando mellorar as infraestructuras. Non me refiro só ás carreteras, senón tamén dunha maneira moi importante ás digitais. Non estou me referindo á fibra e, como sabedes, a conectividade, que son as infraestructuras deste século. Eu, simplemente, a darvos as gracias, que, como decía, unha actividade máis dese plan de dinamización que busca colocar e identificar a Mondoñedo no mundo como un territorio con servicios, como un territorio que cuida o visitante e que intenta sumar esforzos tanto de todas as administracións, Xunta de Galicia, aquí representada, especialmente tamén agora poñendo a mirada no Ministerio por todo ese fondo de resiliencia, deses fondos europeos aos que se presentaron bastantes proxectos, insisto, un deles é este, e poñéndonos, por suposto, a disposición dentro da lei, como non pode ser de outra maneira, de toda a iniciativa privada. Creo que de todo o programa, ademais das axudas que presentará representante do Instituto Galego de Vivenda e Solo, a quen lle agradezco a súa presencia, tamén a importancia de toda a proxección turística, tamén representada aquí na persona de Paloma, pareceme importantísima a mesa de experiencias que a organización foi capaz de aglutinar, que son casos reales, que xa están vivindo en Mondoñedo,
que moitos deles invertiron xa diñeiro na rehabilitación do seu inmoble e que siguen sendo embaixadores, porque partes deles incluso están visitando Mondoñedo a amigos, a coñecidos que teñen algún tipo de interés en invertir ou de localizar un territorio como este. É dicir, isto é unha rede. A todos os que apostaron por Mondoñedo o noso enorme agradecemento e, bueno, pois simplemente dar paso a Rosi, que é a que organiza, ela e a súa empresa, Galicia Country Homes, a que organizou esta actividade marcada no plan de dinamización. Continuaremos traballando para conquerir eses objetivos que eu creo que son certamente ambiciosos, pero tamén seguramente concluiredes comigo despois de escoitar, sobre todo a mesa de experiencias, pois eu creo que son perfectamente reales e onde temos que traballar ca axuda de todos, das administracións e da iniciativa privada. Así que eu dou vos a benvida e paso a palabra a Rosi e moitas gracias a todos.